Bos días a todos, noveno programa de Ourense Fala. Eu son Borja Rodríguez e conmigo David Pérez. Bos días, David. Moi bons días. Hoxe temos un convidado impresionante, o señor Brais Iglesias, xornalista local. Bos días, don Brais. Hola, que tal, Borja, David? Moitas gracias por a vosa invitación a este novo programa, novo podcast ourensán na rede. Perfecto. Bueno, comentando un pouco como ves o xornalismo hoxe en día. Velo máis difícil que no pasado? Ves que é máis sinxelo facer xornalismo cas novas redes? Non sei como ves. Eu creo que é máis complicado. Hoxe en día creo que todos os medios de comunicación están loitando por resistir, sobre todo correcto online, que ninguén sabe como encaralo, non nos vamos a engañar, o sea, creo que podemos ver os medios grandes nacionais, tipo El Mundo, El País, que se aprobaron con medios de pago, quita, non vamos a poñer, ora hai moitos que están volvendo a facer o dos medios de pago. Creo que ninguén a estas alturas sabe o que funciona e ninguén está preparado para a avalancha online que hai agora mesmo. Por lo tanto, é dicir que creo que é bastante difícil. Eu non podo falar do pasado, porque, bueno, tampouco levo miles de anos, non? Pero polo que falo cos meus compañeiros que levan 30 anos ou 40, pois non ten nada que ver o de agora co de antes. Eso porque é un pouco o modelo norteamericano, non? O de pago suscripción. Penso, por exemplo, no Times inglés, ou mesmo tamén no New York Times, pero tamén no Washington Post, e algúns deles que teñen columnas de pago, noticias de pago, non? Si, o problema é, está a xente preparada en España para pagar por consumir medios de comunicación? Eu creo que non, sinceramente. Eu creo que... A veces penso, a ver, hai xente que sí, pero hai público suficiente. Eu non o vexo claro. Claro, porque normalmente, como temos todo online, casi todo é gratuito, porque temos a impresión de que é gratuito, pois a xente pensa, bueno, pois esta xente dedicarase a isto e se lle pagan ben, e senón non é o meu problema, non? Un pouco claro, por aí. Sabe a xente realmente o que costa conseguir noticias? Sabe a xente realmente o difícil que facer xornalismo local? Eu creo que a xente non o sabe. Falo moito veces con os compañeiros, é moi fácil ler prensa nacional, que fai cousas moi bonitas, fala de cousas moi tal, pero sempre o dicimos, non? Pero o verdadeiro xornalismo creo que é o xornalismo local, que é o que ten que bregar a pé de rúa e falar ca xente, co difícil que eso é, non é tan fácil como a xente pensa. Creo que a xente está un pouco desinformada de como se traballa nos medios, eso sí que é verdade, e a veces eso, pues, trae un pouco de desconexión. O tema das suscripcións pode ser un pouco a gran esperanza do xornal escrito, ir ao bar, pedir o café, ler o xornal, porque sabes que aí non vas ter problema de teño que suscribirme, teño que crear unha conta, teño que pagar, non sei. Eu sigo crendo, en contra do que a maioría da xente, que o xornal escrito ten futuro. Por lo menos o xornal local. É máis difícil para a prensa nacional, pero como dixe David, ao final, información nacional, información global, tens en internet a todas as horas e tal. Pero eu creo que a información local a xente sigue gustando tomar o café e ler o periódico coas informacións máis cercanas. Non para ler o que fai Pablo Iglesias ou Pedro Sánchez, porque eso están todo día sí, contaminados con esa información. Pero creo que o resto sí que ten futuro, pero é escrita, quero dicir, igual non tantos medios como hai, pero creo que sí. De todas formas, tamén temos que contar con un factor demográfico, non? Canto máis envellecida a poboación, pois é que son datos, menos acceso a internet ou menos tempo está en internet, co cal é un factor que a provincias como Ourense ou Lugo pode incluso chegar a favorecer. Sí, no, que hai a medida que a xente é maior, e canto máis maior, supoño que mellor, máis acostumado a ler en papel e a ler en novas tecnologías. Pero sobre todo a valoralo tamén, non? Non tanto o uso ou o disfrute de poder facelo online, senón tamén apreciar o que é ler en papel, porque pasa un pouco co mercado dos e-books, que hai moita xente pois que lle interesa máis lelo en papel que lelo nun aparato electrónico. A mí, por exemplo. Pero eu recordo bares, nesta cidade, bares que puxeron pantallinas para ir a prensa, non vou dicir nomes, pero todos creo que sabemos todo, e creo que non triunfa. Que vamos, eu non o vi moitas veces a xente lendo eso, o sea que queda moitos anos de lectura en papel, estou segurísimo. Hai que dicir que habitualmente esas tablets non funcionan. Eu sei os bares nos que están eu vino a un bar e non vexo que teñan un recorrido moi grande, non? Bueno, ti levas varios anos xa traballando como xornalista.
Podes nos contar como é un pouco a relación do xornalista ca persoa entrevistada? Explícome, vas cubrir unha nova que se produce nun lugar determinado, como reacciona a xente cando vai ser entrevistada? É unha cousa moi curiosa, que a sempre comento cos meus compañeiros, da igual de calquera medio. Os que traballamos na prensa escrita, por exemplo, nesta cidade, se que notamos, non sei, supoño que en Madrid será igual, en outros sitios igual, non? Pero como que a xente a veces é máis reacia a atender os medios escritos que a televisión. A televisión sigue sendo como ese medio super... Buah, a xente encanta de salir na televisión. Todos buscamos o minuto de gloria, non? Todos buscamos o minuto de gloria, se aparece unha cámara de televisión e tal, a xente é moitísimo máis receptiva. Cando vas por medios escritos, vas... Claro, tú pensas que un periodista escrito vai moitas veces sin cámara, sin nada, vas máis de incógnito, a xente non se fía de ti, parece que este que quere e tal. Se vas con micrófono da, non sei, a Televisión de Galicia, pues así, que tal cual... Ou da Radio Galega, ou da COPE, ou sí, calquera, sí. Ou Tremiño, que sea, sempre é máis fácil que a xente se atreva a falar, gusta de salir á televisión. Na prensa escrita é máis complicado encontrar a quen te atenda en moitos casos. Eu, por exemplo, non fago sucesos, pero vexo nos compañeros que fago sucesos, para mí son admirables, porque non é fácil, por exemplo, ir aos sitios, indagar, tal, buscar testigos de algo, tal, é moi difícil. A xente creo que non é consciente do difícil que é, pero se o soubese, valoraríase moito o jornalismo local que se fai en Ourense. A min recórdame, salvando as distancias un pouco tamén, un pouco como os comerciais a porta fría, non? Porque ti chegas ali, tens que presentar, e se a persona non te coñece ou ben non ten referencias túas, pois é un pouco como falar de unha persoa que non te coñece de nada dun suceso, como ti dis, nos sucesos, sin dar redundancia, no sentido de preguntar por cousas que o mellor a persona pois non quere falar nese momento. Que facemos? Pois hai varios trucos, non vamos a engañar, non? Moitas veces, cando vas a un sitio, tens que pensar se identificarte ou non. Se hai, non sei, a ver, eu nunca vi un asesinato, non? Pero bueno, da igual, un roubo, o que sea. Se vas buscando testigos que che comenten algo ou tal, ás veces é mellor non dicir, son un xornalista de tal medio, vostede... Ás veces é mellor facerse pasar por un veciño. Oh, que pasou aquí, que pasou tal... Eso suele ter máis resultado que se te identificas. A xente como que... Eu creo que eso é cuestión de Ourense. Nas cidades grandes non debe pasar tanto. Pero aquí a xente como sigue tendose medo a ver, a ver se me... Eu non quero saber nada, a ver se me van dicir algo, tal. Ese medo sí que existe. Entón, ás veces, tens que facer pasar por... que non eres xornalista para enterarte máis das cousas. Iso recórdame moito sempre o tema de, tamén salvando a distancia, o tema dos atropelos, cando a xente che di, no, é que eu vino, pero é que non penso dicir nada porque despois perdo o día no traballo por ter que ir ao xulgado, non? Sí. Cando realmente, pois, ti tes un permiso, se te eres reclamando dun xulgado para ir a un suizo, sí, como testigo. Non quere dicir nada. Claro, sí, pois é un pouco parecido, imagino. Non ter que dicir nada non vai a ser que existan unhas consecuencias. A colación deste contado, David, lembraste de unha anécdota que che pasara graciosa ou, bueno, simplemente que se podía contar? Non sei, a mí xa me ha pasado de todo, pero... Sobre todo cando vas ás vilas pequenas, a xente que... Nos pueblos pequenos, nos pueblos, encanta, pero nos pueblos a xente moi top, non sei, a ver, en realidad non sei, pero he tenido que cubrir noticias aos pueblos, invitarme a comer, invitarme a tomar algo, quédate a comer. Hai pouco fixe unha entrevista a unha familia de venezolanos que están aquí, invitaronme a comer na súa casa, sacaronme de todo, que sei. Hai cousas moi bonitas, moi bonitas. E a verdad que a mí me encanta facer xornalismo local. Ten as súas cousas malas, non? Porque claro, aquí coñecete todo o mundo e lógicamente no xornalismo local non podes contar noticias boas de todo o mundo. Pero bueno, eso xa vas ter inimigos sempre. Iso tamén fai, non, que a xente que traballades nun medio tamén se xades como unha pequena familia, porque todos sabedes o que sufrides cada un, a xente non o sabe. Iso fai que penso que un equipo humano como pode ser o dunha redacción pois sexa moitísimo máis intensa que o mellor noutro tipo de traballos. Ti que ademais tuveches tamén outros traballos, ademais de ser xornalista. Sí, somos máis, eu creo que somos máis como unha gran familia porque a xente descoñece como funciona, eu creo que descoñece totalmente como funciona un xornal, pensan que moitas veces que somos, non sei, eu creo que a veces temos a sensación todos de que a xente pensa que un xornal se fai solo, non? Que se fai solo, que
que non hai un equipo humano detrás. Digo, cando temos errores, cando temos fallos de todo tipo, eu alucino, a mí fádome moito, non? Con amigos que se me están todo o día meténdose conmigo porque hai un fallo no xornal de tal tipo. Non sei, sabes? Dá a sensación de que traballando nun medio pode ser que te expoñas máis ao público, como que estar máis fiscalizado que noutros traballos. E iso sí que nos fai a todos como sentirnos máis xuntos nunha familia, sempre estamos falando entre nós dicindo, joder, se a xente soubese como traballamos aquí, se a xente soubese a rapidez que tens que poner as informacións. Ahora co tema online, que estamos todos moi volcados co tema online, joder, hai un suceso, pois tens que intentar poñerlo o antes posible, sempre hai errores. Eu alucino con que a xente só vai a buscar o error moitas veces nas noticias que tu pos, en vez de, non sei, poñer en valor que acabes, que a contaras rápido, que seas máis rápido que outros, non sei. Pero bueno, moito desa xente tamén, despois o que fai, pois, para min eso é unha ventaxa, porque despois o que fan é seguir as túas redes sociais, ou seguir as redes sociais do medio, con, en plan, a ver que puxeron aquí, a ver que non puxeron, non? E así, pois, tamén creas un pouco de unha persona que está fidelizada a ese medio, non? Consegues o efecto contrario do que eles pensan. Fidelizas haters, eso é verdade, non me conta. Ahora que está moi de moda a palabra hater en Ourense por todo tipo de políticos. Vicisitudes. Pero sí, os medios teñen moitos haters, non só en calquera medio. Tú entras no Facebook de calquera medio de comunicación de España e o único que vas ver insultos ou entre os usuarios ou insultos contra o medio de comunicación. Pero é curioso, porque no medio que traballo tenemos moitos haters, o sea, poder ver xente que comenta a diario, pero bueno, sí, como tú dices, son fieles a min nunca entenderei, sinceramente, a existencia do hater como, non se me pasa pola cabeza estar no Facebook comentando noticias nun medio para estar insultando ese medio. Non sei o que poder gañar dicindo eso. Ou mesmo, se non é insultando, pois revisando o que faz e despois dicircho como se ti foras idiota e non o entenderas, non? Pero bueno, temos xente así en todas partes. Tamén he de dicir que eu son dos poucos, os meus compañeros casi nunca leen nas noticias que les escriben, nunca leen os comentarios da xente. Eu sí, eu son un obsesivo deso e leo os comentarios de moi mala hostia, sempre me están dicindo que non leas tal, non leas os comentarios, pasa de eso tal. Eu sí que os leo, a veces casi sempre os leo e acabo de mala hostia, pero bueno, hai que é parte do traballo tamén. É parte do traballo e acabas aceptando, a xente pode dicir o que penso que vai máis alá, por exemplo, xa máis lonxe do xornalismo, cando ti vas a un restaurante ou vas a un hotel te atenden mal, ti enseguida estás desexando chegar por a crítica negativa, no TripAdvisor ou onde sexa. Sen embargo, cando te atenden ben é como normal. Gustanos moito máis valorar que boa nova, que ben comentado todo, non? Gusta máis a xente criticar. Sen dúbida. Eu, por facer unha boa nova, moi poucas veces recibí algún tipo de comentario, algunha vez, pero casi sempre son críticas. Eso é unha obviedade do xornalismo, vamos, eu creo que todos poderían dicir o mesmo, que o 99% de mensaxes que reciben é para criticar, non para dar chano na boa, pero bueno, eso vai co traballo. Que é o peor para ti de ser xornalista? O peor? Home, o peor é que tens que estar... O pedo cañón, as 24 horas. O pedo cañón, home, as 24 horas non, non? Pero bueno, ao final tens que estar aí todo o día dando callo porque as noticias suceden en calquera momento. Polo tanto, non hai un horario como tal, non? Que tú digas vou traballar só para as mañanas, eso é moi difícil, non? O xornalismo necesita plena dedicación e iso tal vez é o máis difícil. Pero bueno, ti aparte de traballar como xornalista, porque ti onde estudaches? Estou en Valladolid, parece raro, non? Sí, un pouco... Parece raro. Eu, que nunca me gustaron as cidades grandes, entón eu botei para ir a Santiago de Compostela, que dime unha décima de entrar. A segunda opción era Complutense, colleranme na Complutense en Madrid, pero fui a Valladolid porque me asustaba ir a Madrid. E fui a Valladolid. Cousa que non me arrepinto, non? E ali estudiei periodismo, funda a segunda promoción, creo, a terceira, porque periodismo acabase de poñer ali. Pero bueno, aparte de estudiar xornalismo, ti tamén tiveches outros traballos, aparte de ser xornalista. Sí, tuve outros traballos que nada tuveron que ver con isto. Eu repartí empezar de coche, bueno, tamén traballei
máis xornais. E na experiencia internacional tamén. E tamén a experiencia internacional. Aí non traballei, pero aí tuve unha experiencia... Bueno, falemos claro, estaba pensando nos traballos, claro, viví 2 anos en Londres, claro. E tamén traballei ali facendo kimbabs, comida coreana. Pero antes sí que tuve unha experiencia internacional como foi o Erasmus. Mira, na carreira, fui de Erasmus, cousa que recomendo, nunca me fartarei de decirlo, recomendo a todo o mundo. En Erasmus a Italia. Erasmus a Italia, a Turín. E para min unha das mellores experiencias da miña vida. De feito, acórdome que o último día antes de marchar, en finais de xullo, así, antes de marchar do Erasmus, chorei, mira que chorei, eu e outros 3 amigos choramos moito, porque non me de conta que nunca nos íbamos ter un ano así na nosa vida, o sea, sabes, que como que terminaba o ano na tua vida. O Erasmus, para quen este dudando seguir ou non, eu aproveitaría as oportunidades sempre. Que lle aportou a túa carreira profesional do Erasmus? A ver, aportouse todo, non en conceptos teóricos, non vamos a engañar, porque ao final Todos sabemos o que é o Erasmus, realmente. todos sabemos, sí, os pais que estén vendo isto e os seus fillos que van ir, tú non vas a ir a aprender teóricamente nada, porque ao final os Erasmus xuntanse entre eles, xuntanse, por exemplo, no noso caso, pues, a xente que va de España, pues, xuntábase todo entre eles, despois facías amigos italianos e tal, pero ao final aprendes, non sei, aprendes a vivir, a desenvolverte na vida, no día a día. Non tanto no teórico, de feito, cando fui a Italia non tiña nin clases, por tanto, porque era cando Berlusconi daba os seus últimos estertores no goberno, había folgas diarias e a miña facultade de filosofía e letras estaba cerrada todos os días pola folga e tal, por tanto, eu casi nin podía ir a clase. Pero, joder, estar ali, bueno, aprendendo italiano, unha experiencia vital enorme. viaxar por todos os lados, para mí unha experiencia vital fundamental, e que non entendería a universidade sen iso. Para mí é o mellor da universidade, porque eu, como xornalista, moitas veces os meus compañeros critican moi por isto, non? Pero eu, por exemplo, a carreira de xornalismo ás veces costa me entendela como Igual habría que... como carreira, igual non? teríamos que darlle unha volta, non? Sí, é que eu, por exemplo, estudiei a carreira, pero estudiei o que como que estudian bachillerato historia ou estudiabas materias de historia, de lingua, de tal, de cual, pero ao final aprender o que aprender eu creo que poucos. O sea, o xornalismo é ben vocacional e de buscarte a vida pola túa conta. Claro, tens que ter algo, sí, pero o concepto de carreira e tal, pues non a vexo. Por exemplo, moitas veces tamén me falan do tema do... Como se chama? Dos estos que están míticos programas... Bueno, xornalistas que non o son, non? Tertulianos. Sí, os xornalistas que non o son. Tiña unha pregunta preparada que era a túa opinión sobre o intrusismo no mundo do xornalismo, pero adiantaste este. O intrusismo. Eu tampouco estou en contra do intrusismo, precisamente, quero dicir, para mí se unha persoa vale para sair na tele, para sair na radio, escribe ben, para mí non é intrusismo, sinceramente. Intrusismo, joder, lógicamente considero que hai disciplinas, carreiras tipo medicina, tipo enfermería, cousas técnicas que a xente ten que ter unha materia cualificada porque está sobre a calidade da xente ou son cousas máis especializadas. Pero bueno, para min que Belén Esteban sai en Telecinco, se le cae ben a xente, a ver, non teño por que considerar xornalista ou non, pero para min pode ser na televisión perfectamente, se a xente así que non son eu para... Pasa moito co xornalismo deportivo, Pasa o xornalismo deportivo, pero claro, os futbolistas, todos estos, onde se recolocan o xornalismo deportivo? Para mí non son intrusos. Que máis vais a ver dun deporte que a xente que practica. Para mí o xornalismo non é... Claro, hai que saber das cousas, saber ter unha serie de coñecementos que para mí non se adquiere na universidade, non vamos a engañar. Igual para estudiar Dereito, pois tens que ir á universidade, porque non che queda outra, non? Porque por moi vocacional que sexe, se non tes os coñecementos. Pero en xornalismo, quero dicir, un chaval que escribe desde os 16 anos e quere montar o seu periódico, sabes? Sin ir pola universidade, para mí non é un intruso. Eu teño unha pregunta. É unha opinión minoritaria, A maioría da xente creo que dentro do máis. xornalismo sí que está en contra do intrusismo. Hai que recoller todas as opinións tamén. Pero para mí non é necesario.
hai xente que pensa, eu ata fai pouco tamén o pensaba, pero bueno, quero falar con xente que se dedica ao oficio, non? Pero estaba extendido que en certos xornais, televisións, etc., que se censuraba moito os traballos dos xornalistas. Non sei ti como ves. Como os traballos dos No sentido de que ti escribías un artigo, imagínate, unha crónica de opinión, e a ti censurabas se non estabas de acordo ca liña editorial do xornal. Non sei a tua experiencia como dices. Non sei. Bueno, ten que haber de todo. Eu penso que dependerá tamén un pouco do medio, non? Da liña que teña o medio, Ten sobre que haber de todo todo, e non me atrevería a dicir, home, a mí nunca se me censurou, pero claro, ten que haber de todo. E que tamén moitas veces tens que saber onde escribes, tens que saber para quen escribes, Adaptarte un pouco á liña editorial. Todos os xornalistas, joder, ao final traballas para un medio, tens que seguir o seu criterio. Outra cousa é nos medios públicos, pareceríame un pouco máis polémico, non? Que nos medios que son públicos si que hai unha serie de censura, ou que se censuren certos columnistas, ou tal, eso sí que me parece máis polémico, pero bueno, para mí nos medios privados a mí non se me censurou, pero bueno, supoño que habría casos, pode ser, pero ao final estás traballando para un medio, tens que adaptar os seus a liña que o medio siga en certos temas, o sea, para mí dentro do que cabe é normal. O sea, non me parece tampouco escandaloso nese sentido. Vale, pois, bueno, por aí rematando, como é o futuro do xornalismo? O futuro do xornalismo? En líneas xerais, unha mensaxe de optimismo. Non, como dixo ao principio, son optimista. Creo que o xornalismo ten futuro. En Ourense ten futuro. De feito, a provincia de Ourense é das provincias nas que máis se lê prensa escrita en porcentaxe. Será porque igual temos menos xente xoven que maior, e ao final a proporción tal. Pero creo que o periodismo local, polo menos nestas provincias máis pequenas en España tal, ten futuro para dentro de moitos anos. E ainda así hai que adaptarse ao tema online. Creo que todos o estamos facendo. Os medios e os xornalistas estamos facendo como podemos, aínda que, claro, os que estudiamos hasta aí, eu estudiei, empecé a carreira hai 12 anos, sabes, acabei hai 7 anos, e o tema online non se tocaba, o sea, isto foi unha cousa de golpe. unha cousa que veu de novo e que hai que adaptarse a ela. De novo, pero moi rápido, porque na carreira prácticamente nin falábamos do tema online, o sea, faloche de hai 12 anos. Pasa en todas as carreiras. Supoño que en todo, pero vamos, eu nin tocábamos o tema. Eu creo que o último ano, nada, tema webs, tema tal, non demos nada disso. Entón, agora pillamos a todos en bragas. Imagino que o problema está ben que os profesores en xeral tampouco estaban adaptados ao tema, non? Porque era xente xa... Non, claro, eran profesores da antigua escuela e nada, nadie sabía nada do tema. Por tanto, aí sí que vai haber un problema, e aí... Eu creo que hai un debate interno sobre que facer co tema online, que facer cas webs, se facer de pago ou non facer de pago. Creo que os periódicos locais, de momento de pago, periódicos locais prácticamente non hai, pero dentro de uns anos parece ser que será o que hai que facer, porque máis que nada para que se sosteñan. Pero claro, é moi complicado. Está xente de Ourense, os vecinos de Esportes a pagar por ler prensa? Pois é unha cousa que veremos no futuro, discutir dentro de uns anos. Nos próximos anos. Eu creo que debería a xente empezar a mentalizarse de que sí, de que vai haber que pagar por ler contidos veraces, porque hoxe con Twitter, Facebook e fake news e bulos, por moito que nos critiquen os periódicos e tal, seguimos sendo como ese nicho con algo de veracidade diante de tanto ruido que se ve polas redes. Por lo tanto, creo que a xente debería concienciarse de que hai que pagar. Que o fake news era outro programa, porque pareceme moi interesante. O fake news o tema do paso da información á intoxicación, prácticamente. Todos estamos en WhatsApp, en grupos de WhatsApp, donde corren máis noticias que son falsas, que, bueno, simples memes que saltan certas informacións. Estamos na era do clickbait. Sí, que non, sabes? E a xente, o máis triste que vexo que a xente cae nos fake news, pero directamente, fácilmente. Eso daría para outro capítulo moi importante, porque, oye... Porque sí que daría moito para falar. Bueno, deixámoslo aquí.
Sí, pola Non miña sei parte, se creo alguén quere engadir algo, pero moitísimas gracias por acudir. Gracias a vos por invitarme. que non sexa a última. E moita sorte para Ourense Fala, que dure o Que durou máximo moitos posible. anos. Sí, durará. Nada máis. Pois despedimos por hoxe esta novena edición. Seguirán vindo convidados, seguiremos analizando diversos temas da actualidade e nada máis pola miña parte. E nada menos.